mariñeiros pro mar. Non te aflixas, Marusiña, porque cada noite o claro luar regresará. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar un latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de non suspirar un latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que virán asiña. Vense brancas a la lonxe voar, tres gavotas nun outeiro. Marusiña, lonxe a lanchas están dos mariñeiros do Seito. E si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de los suspirar o latido solo compás. E si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de los suspirar o latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que virán asiña. Tras outra, en o corazón de los suspirar o latido solo compás. Y si volverán, que non volverán, digan solas unha tras outra, en o corazón de los suspirar o latido solo compás. Y si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán. Dar comenzo a conferencia sétima deste 17º ciclo de xornadas de información sociosanitaria de Outes e as segundas xornadas do Programa Universitario de Maiores en Outes, correspondente ao cuarto ciclo da USC. Como sabedes, a xente que asistiu a todas as charlas, me parece que poden faltar a unha, ao final do curso terán un diploma da USC. Como sempre, agradecer ao Concello de Outes, ao Centro Social, ao Centro de Saúde, á Sociedade Galega de Xeratía e Xerontoloxía, a propia USC, a Adis Bismur, que xa sabedes que son quenes nos dan o detalle que ao final se leva ao ponente. Non me acordei de cambiarlo, pero vas a ter dúas pontes do ruso. Pero bueno, eso arreglamos, eso vamos a arreglar, que levas un San Cosmeiro tamén precioso. A Asociación Cultural Terra de Outes, por suposto, xa temos aí a Vicente, sempre vos lo digo, as charlas están todas colgadas no Facebook de Terra de Outes, aí se pode acceder, e en YouTube, tamén de Terra de Outes, aí se pode acceder e aí están todas as conferencias que levamos ata o día de hoxe. E agradecer tamén a Xerencia de Xestión Integrada de Santiago, que nos dá o visto bo para realizar estas charlas. Ben, a Jorge xa o coñecedes todos. Non só porque xa estuvo aquí no ciclo anterior, foi unha conferencia moi boa, moi didáctica, moi amena, moi instructiva para todos, inda que non lle fixemos cambiar de opinión de que non cambie máis o horario de verán e o horario de inverno,
pero el vai a seguir na súa teima e nos vai a facer cambiar o horario cada ano. E aparte está convencido e o explica e perfectamente entendido. Ben, o temos agora nesta conferencia, por seguir co tema xenérico das conferencias, na conferencia número 127, desde que empezamos esta aventura. O título da charla de hoxe, que como sabedes, bueno, en principio son sobre 50-55 minutos de charla que nos vai a dar Jorge e despois un coloquio, co que consideredes, e se tedes algunha dúbida ou algo no comenzo ou na charla, pois bueno, que sea moi importante, pois o podedes comentar. E nos vai a falar de algo que é novedoso, que ele é un experto para isto, está investigando en este tema, ahora nos lo explicará, e se titula Cancros que veñen de fora, o virus do papiloma e o camiño para comprendelos. Ele é o profesor Jorge Mira Pérez, catedrático de electromagnetismo do Departamento de Física Aplicada da USC. Supondo o currículo, porque o pillades en internet, pero estaríamos ao mellor toda a conferencia dicindo o currículum do profesor Mira. Grazas a todas e a todos e vamos a dar comenzo a esta charla. Moitas grazas. Aquí estamos de novo. Parece que nin que pasaron un mes, pero pasou un ano. Isto é todo tempo moi rápido, non? Evidentemente hai que seguir facendo o cambio estacional de hora, porque o día é moi distinto agora do que en novembro ou en decembro, e por iso se fai o cambio de hora, non? Agora vamos para xuño, o xuño vai durar o día 15 horas e media, e cando estamos en inverno dura 6 horas e media menos. Entón, pues, ese cambio tan fuerte necesita reasustar o reloj. Bueno, hoxe non vimos falar desto, hai aquí un móvil, espero non pisalo. Este móvil de quen é? Vale. Pero iso veño a falar unha cosa moi distinta. Un tema que, desgraciadamente, pues, é menos amable que o que falaba o ano pasado. É estes cancros que veñen de fora. E poño un exemplo, e despois tamén vou falar un pouco da investigación que estamos desenvolvendo precisamente neste campo, non? Tamén explicarei por que un físico non se dedica a estas cousas, que pode parecer un pouco raro. E a primeira reflexión ten que ver tamén co noso estado xeral de saúde. E é que, claro, pois podemos queixarnos moito, pero temos que pensar que estamos nunha comunidade autónoma que ten o maior número de centenarios por habitante de España. O sea, miramos persoas que teñen 100 ou máis anos en función da poboación que temos, e Galicia é a comunidade autónoma española que ten maior cantidad de centenarios. Pero que hai outro detalle, é que España é un dos 3 países que ten máis centenarios do mundo, quitando microestados, o sea, Vaticano, deses países pequenos, pero países que xa que teñen máis de 1.000 habitantes, vale? Temos un nivel de centenarios enorme. De feito, fixados, isto medra moitísimo. Pasamos de ter 775 en Galicia no ano 2010, en menos dunha década, máis que duplicouse. Isto fala ben do noso sistema de saúde, nos está axuda a ter un médico como a Dios, vale? Este xa está cheo de conta. Pero é verdade, non? O sistema, que está en soría metalítica, pero axuda moito. Eu, podemos contar o caso, miña nai, por exemplo, miña nai é unha señora nacida no ano 42, ten agora 80 anos, cumpre 81 dentro de 2 meses. Miña nai está moi ben de saúde, pero chegou a unha chica nova ao centro de saúde de Baño e fixo así unha especie como de revisión de todo o mundo, que consistía simplemente en tomarlle tensión e 4 cousas máis. E onde a chamaronme que miña nai tiña 21 e pico de máxima de tensión. Miña nai non se enteraba de nada, a xente que nació nos anos 40 moi sufrida. O sea, bueno, que vou contar, non? Entón, ainda que teña algún tipo de molestia, pois tampouco se queixa. Pero claro, 21 de tensión. Miña nai estaba en risco de que calquera día apareciera morta nunha corredoira, dun infarto ou dun ictus. E hai moitos casos que vemos así. Que pasa? Grazas a que veo esa chica tal, que fixo esa revisión xeral, pois a miña nai seguramente lle salvou a vida. Entón, cosas moi sinxelas que a veces desgraciadamente non se fan, non? Entonces, recordamos que é moi importante tomar atención, ainda que tivésemos boa saúde toda a vida, ainda que tivésemos
ningún problema en ningún momento da nosa vida, hai que facer certas revisións que son básicas. Vale? Ver como temos a tensión arterial, por exemplo. Se temos unha tensión moi alta, estamos en perigo. Estamos unha pílula, sin problema ningún. Vale? Pero quitouse un problema de morte importante. Entón, esa sanidade rural, de proximidade, que é o alicerce, que é a base de todo o sistema sanitario, porque podemos ter uns desenvolvementos científicos enormes na saúde, como eu contarei despois, pero se falla a base do sistema de saúde, imos ao carallo. Vale? Iso é importantísimo, porque o médico do día a día, José María estará hasta as narices de recibir a xente, tal, pero é importante lo que porque fai o cribado máis importante. Despois as cousas sofisticadas, por suposto, pero esa parte primaria é fundamental. É a que sustenta isto. Por suposto tamén, Galicia ten un bo clima, ainda que nos parece que é malo, fixados como está a España, derretida ahora mismo. Aquí temos un privilexio, tedes un aire estupendo, tedes o mar cerca, é dicir, a tranquilidade tamén conta moito. Agora a xente pois anda moito máis que antes. Isto de que antes a xente que se botaba a andar era un pouco pirado, agora mesmo todo o mundo se botou a andar moi ben tamén, vale? Entón estamos despegando para arriba dunha maneira extraordinaria, vale? Entón isto é importante ter en conta iso, que a cantidade de centrales que temos aquí é única no mundo prácticamente, vale? Entón non nos vai tan mal. Segunda cousa, unha das causas máis importantes de morte, lamentablemente, como todos sabemos, é o cancro, verdad? Que ocorre? Esas mortes tampouco son o mesmo agora que fai tempo. Xosé María acordarase ben, pero fai 20-30 anos o panorama que había cando un lle diagnosticaban un cancro era bastante máis jodido que agora. De feito, esta gráfica non sabemos números, pero esta gráfica é como foi cambiando, isto é, os anos do ano 1965, ano 55, ano 65, ano 75, ano 85, ano 95, 2005, 2015. Isto para ti para arriba é o número. Entón, vemos que os números de enfermos de cancro aumentaban moitísimo, a xente que moría por cancro aumentou moitísimo, e aí, a mediados dos anos 90, morría moita xente de cancro. Pero, a partir de 1990, empezou a morrer menos xente de cancro. Que levamos 30 anos, máis ou menos, algo menos, quizá, nunha situación na cal morre cada vez menos xente de cancro por habitante. Tamén é certo que a xente, como é moito maior, canto maior é a xente, pois máis fácil é que morre, lógicamente, non? Porque iso ten un final, pero quer dizer que as tasas de falecementos levan xa como 30 anos caendo. Tamén é porque moito desa cancro, por exemplo, nos homes, esta curva dos homes, que morrían moito máis que as mulleres de cancro, porque os homes teñen máis vicios, vale? Fumar, sobre todo, exceso de alcohol, isto agora tamén se vai moderando un pouco, vale? Entón os homes morrían máis de cancro, e morren máis de cancro que as mulleres, vale? Pero por culpa dos seus vicios. Isto vai se controlando, e isto vai baixando, vale? A mitade, un tercio das mortes que se producen, pois son culpa nosa. Cando unha persoa morre de cancro, de cada 3 persoas que morren de cancro, unha, ao mellor son un pouco cruel, pero está cobrando o que estuvo buscando. Se unha persoa estivo fumando toda a vida e José María lle está dicindo que non debe fumar e sigue fumando, esa persoa está en perigo. Isto hai que dicir así de crudo, vale? E hai moitas cousas que se fan mal. É como cando vemos a un adolescente tomando drogas e lle din, non tomes drogas, e o chaval sigue tomando drogas, pois ese chaval vai acabar mal. Entonces, hai unha parte da nosa saúde que é culpa nosa. Hai unha parte que é culpa nosa. Hai outras que teñen outro tipo de factores, e hai, por así dicirlo, como un terzo de casos que non se sabe. Vale, pode ser factores ambientais, a propia xenética da persona, vale? Pero digamos que hai unha parte importante dos cancros que son culpa nosa. Tamén dicir que neste caso que vos digo que está caendo a taxa de morte, eu teño unha compañeira, eu nado nun equipo de natación, unha compañeira miña de equipo é oncóloga no CHUS, no Hospital de Santiago. Esa rapaza pois taxe unha perna porque tivo un cancro infantil de osos cando lle encontraron cando tiña 12 anos, vale? A rapaza estivo peleando desde que tiña 12 e aos 21, cando se estaba facendo medicina na carreira, amputaron a perna. A rapaza esa non ten nin 40 anos agora,
e dime, pois se me chega a ocurrir isto ahora, curaríase como se fora unha gripe mala, por exemplo. O sea, 20 anos atrás, 20 anos despois, esta rapaza pasou de ter que amputarlle a perna porque senón morría, a unha situación na que agora os nenos que teñen ese problema, pois cúraseles. E outros moitos exemplos que hai. O sea, os eventos son moi importantes, vale? Na diagnose, imos ver moitas cosas de imase, vale? Da detección precoz, é importante detectar o cancro a tempo, vale? Entón, claro, todo isto, moitas destas cousas, teñen que ver co incremento da tecnoloxía, vale? Que é onde entramos os físicos, vale? Eu non son médico, eu son físico. Pero a física é unha parte da ciencia que é moi transversal, vale? Unha ciencia que é moi transversal, e fixo moitas achegas moi importantes, sobre todo no que atinxe a vernos por dentro, vale? E a saber como somos por dentro, e tamén a desenvolver tecnoloxías que fan moito máis fácil o traballo dos médicos. Eu vou poñer un exemplo. Dentro dun mes e pico, eu vou me operar de cataratas. Está todo operado deste ollo, vale? E agora toco neste. A catarata, non sei se saben o que é a catarata, que, bueno, o ollo ten na parte de diante ten unha lente, e esa lente, pois, por razóns as que sexan, volvese opaca, ponse blanca, e esa o que tiña que ser un cristal, pois é un cristal estropeado. É como se fora un cristal do cuarto de baño, vale? E a persona non ve. De feito, antigamente era unha das causas máis importantes de cegueira, vale? Como se trata a catarata? Pois a catarata trátase dunha operación que é facer un corte por algún lado, un corte, son a convención antigua. Ahora, o que se fai é, metes unha máquina que derrete esa lente, derrete ese cristal, chamase cristalino, derrete, ten unha pequena aspiradora, o chirimboliño este, a aspiradora chupa a lente esa derretida, como se fora un plástico derretido, chupa, e métese, como se fora unha alfombra moi pequena enrollada, por unha incisión de 2 milímetros, métese enroscada unha lente nova, que se desplega, o oftalmólogo centra ben no sitio e aí quedas, cosenche nada e marchas andando para casa, 15 minutos leva. A mí levoume 15 minutos a última vez, esta vez levarame tamén 15. Eu marcha para a súa casa e aos 3 días ve de maravilla, ve mellor incluso que antes. É dicir, eu agora vexo mellor que un tío de 30 anos, porque a miña lente é unha lente que permite ver a 3 distancias. Eu, algúns que son da miña edad, cando teñen que ler, a ver se nada aí, saca gafas. En cambio, quedo de chulo. A ver. Isto, para ligar, queda ben porque parece máis novo do que son. Pero é así, vale? Entón, isto é o que hai. Claro, que pasou? Toda a tecnoloxía esta non foi desenvolvida por máquinas. Isto é cortar e pegar. Esta tecnoloxía, o que se chama o FACO, que é unha cousa que é de microondas, é invento de físicos. Ou a tecnoloxía da aspiradora e a tecnoloxía desa lente que se pode enrollar e que recupera a súa forma e calcular a lente é un traballo de físicos. Fai 30 anos estas cousas, eran moi difíciles. Eu tive o placer de cultivar a amistade don Manuel Sánchez Saloro, que era un oftalmólogo moi importante, que é un dos pais da oftalmoloxía en Galicia, que lamentablemente faleceu fai 3 meses. Bueno, a veces iba a verlo e contábame que ele acordase que fai 50 anos o que facían con isto era quitarlle a lente cortando, abrindo para fora, quitaban do chisme, cerrabanlo, e que poñen unha gafa destes de cu de vaso de 20 dioptrías, era o que había. Entón, isto mellorou un montón. Hai patoloxías da visión que eran letais, que levaban a cegueira fai 50 anos e ahora xa non. A oftalmoloxía mellorou un montón. Hai técnicas extraordinarias de recuperación da retina, láseres como este, que che pegan a retina e se a retina cae. É dicir, avanzou moitísimo, pero todo grazas a estes inventos. O láser, por exemplo, con inventos físicos. Agora, por exemplo, o corte xa non se fai cun cuchillo. O corte faise cun láser. Un láser corta, moito máis eséptico, coa luz, é unha luz moito máis concentrada, corta, non se nota nada. Lóxicamente, a diagnose do que é a córnea do ollo, pois eso todo tecnoloxía, como que desemado con compañeros meus, porque no meu departamento, que tiven unha honor de dirixir durante 8 anos, está a xente de óptica, de óptica e optometría que fan este tipo de cousas. Claro, conto todo isto, como poden ver, como se poderán imaginar, porque, bueno, eu tamén me dedico a isto, entón eu sempre explico que eu son físico, pero dedico a moitas cousas. E comparto con vostedes unha experiencia moi grata, porque fai uns meses, pois,
a máxima distinción que hai para un científico en Galicia chamase a Medalla de Investigación de Galicia, que ten 5 categorías, e a min concederonma pois, na área de física, matemática e ciencias da computación. O xurado, bueno, o que me dá o premio é a presidenta do Consello de Cultura Galega, está aquí o conselleiro, bueno. O que dixo o xurado foi que, bueno, que mo daban porque polo meu labor tan extraordinario en diferentes disciplinas todas moi separadas, porque traballo en cosas moi distintas, non? Entón, bueno, pois entre elas estaba a medicina, poñerei despois un exemplo, non? Pero en realidade o meu caso tampouco é nada extraordinario, porque hai moitos físicos que ao longo da historia se dedicaron a isto. É como falábamos antes de ver o corpo por dentro, que é importante, por exemplo, para detectar un cancro que temos dentro. Teño que recordar, como non, o primeiro premio Nobel de Física da historia, que este señor, chamado Wilhelm Röntgen, que un día, pues, probando facendo probas cos rayos X, pensou que podía haber cousas interesantes. Entón, puxo a muller puxo un día a man así en riba da mesa, ele alumbrou, aquí debes unha capa fotográfica e tal, e cando vai a mirar a foto, ve que ve os osos da muller, aquí o anillo de casado, e ve que son os osos da muller. E dixo, ostras, acababa de descubrir unha maneira de ver o corpo por dentro, os rayos X. Pois invento un físico que faría a medicina sin os rayos X e todas as tecnoloxías que viñeron despois, porque houve moitas tecnoloxías que viñeron despois, feitas en base ao traballo de Röntgen, que foi o primeiro premio Nobel da historia, en 1901. Por exemplo, este señor tamén é físico, chamase Alan McCormack, levou o premio Nobel moito despois. E el, claro, colliu a idea dos rayos X, pero construiu un aparato que che saca un mapa de dentro do teu corpo, pero extraordinario. O sea, como se fora un libro aberto o corpo, sin falta de abrilo, nin mirar nada. A medicina durante moitísimos séculos non sabía que pasaba dentro, non sei que abriras. A tecnoloxía da imaxe é algo extraordinario o que se move. O que fan este aparato, que se chama tomografía axial computerizada, o famoso TAC, ¿vale? TAC, invento de McCormack, é el premio Nobel de Medicina, pero Alan McCormack era físico, premio Nobel de Medicina, físico. Pois métete neste tubo, non confundir con outro que é o de resonancia, que comentarei despois, ¿vale? E saquense unha foto, pero impresionante como queda por dentro. Porque saca desde diferentes direccións, e podes ver como é o corpo por diante, por detrás, por arriba, por abaixo. Saca imaxes como esta. Aquí non se ve a mellor ben, pero este é un detalle de como é a estrutura da parte de arriba dunha persona. Fanse como se foran lonchas, como se foran un xamón, como se nos colleran e nos cortaran como se fóramos un xamón en lonchas, non? Pódese ver loncha a loncha que hai, sin cortarte. O sea, venche as lonchas, pero sin cortarte. Falas e vas indo para arriba, para baixo, miras daqui para arriba, miras daqui para baixo, e o fulano nin se entera. Bueno, enterase, podes enterar porque ten un pouco de radiación esta prova, non? Pero claro, é moi notable. Se unha persona ten un tumor en algún momento, aparecerá aquí, pois, lógicamente, un tumorcito. ¿Vale? Dicía isto que tiña un problema de radiación, pero claro, no século XX tamén aparecen varios físicos que encontran algo moi curioso, que se pode ver o corpo por dentro sin necesidade de meter rayos X, porque os rayos X son unhas luces, uns rayos que teñen unha enerxía moi alta e un non pode estar todos os días poñendo rayos X, ¿vale? Porque iso falle mal ao corpo. É unha radiación un pouco alto, que queima o corpo. Entón un non pode estar facendo rayos X todos os días. Pero, a finais dos anos 40, unha serie de físicos empezaron a desenvolver unha cosa chamada resonancia magnética nuclear. Non vou entrar no detalle, pero basicamente é que nos arrechegan un imán moi fuerte, o imán non dá ningún tipo de radiación, o imán non nos fai nada, vale? E con as correntes que pasan polo tubo este, pois podese ver como son os nosos átomos por dentro, porque os nosos átomos por dentro, digamos que bailan cada un dunha maneira, vale? Entón, vendo como bailan e vendo como é a señal de radio que emite, un pode reconstruir a imaxe dun corpo, pero incluso un momento, isto é un corazón movéndose. E esta tecnoloxía non é perigosa, un pode facer unha resonancia todos os días, non te pasa nada. Non hai radiación. A resonancia é unha cousa moi importante para ver o corpo, que non é... Claro, o problema que hai que non ten que estar aí quieto media hora. Iso é o problema que ten. O tac, vas, pum. Pumba. Entras aí, foto, pumba, marcha. Moi precisa.
A resonancia non, ten que estar aí media hora, se te agobias co tal, pois é un pouco complicado, non sei se supoño que aquí alguén fixo unha resonancia, non? Que a mí jodido estaría metido, é distinto, pero bueno, ten a súa ventaxa, non? De feito, isto é tan importante que agora permite incluso ver como funciona o cerebro, vale? E hai cosas rarísimas. Eu vi un artículo este día que puseron a un señor masturbándose para ver que parte da cabeza se lle alumbraba, vale? Faise de todo, faise pruebas de todo. Pensas en matemáticas, pois ponche a cabeza aí para ver como que parte, porque o cerebro non funciona igual en todas partes. Hai unha parte do cerebro que está para pensar en números, outra parte que está para mover as mans, outra parte, de feito, se a unha persona lle cortan unha parte daqui que se chama área de Broca, esa persona deixa de falar. Entón, os científicos interesa moito ver que parte do cerebro se dedica a cada cousa. Entón, a resonancia é man de sangue, vale? E como todas estas persoas son premios Nobel de física, Norman Ramsey, Hans Demmel, Alexander Müller, todos estes que son 6 nombres, todos foron persoas que contribuíron a este descubrimento da resonancia, que por suposto, se unha persona ten un tumor cerebral, vaise de ver coa resonancia, por suposto, vale? Mais premios Nobel tamén coa resonancia, todos estes xa son físicos, moito deles, pero tamén hai premios Nobel de medicina que tamén eran físicos, por certo, vale? Todas estas persoas contribuíron ao desenvolvemento de cousas que conocemos como a resonancia. De feito, os dous máis claves son Richard Ernst, un señor que lamentablemente morreu fai un par de anos. Eu, bueno, estaba en o ano pasado, non sei se comentei, eu teño o orgullo de dirixir o programa que invita a premios Nobel a Galicia, desde fai xa bastante tempo, xa levo máis de 40, e un deles foi o profesor Richard Ernst, que levou o premio Nobel de Química no 1991 por darlle un pusón definitivo a esta tecnoloxía, e grazas ao traballo de Richard Ernst e sobre todo tamén o deste señor que é físico tamén, Peter Mansfield, premio Nobel de Medicina, temos o aparello este que é o tubo ese da resonancia que está no hospital, vale? Un descubrimento que levou moitísimos anos facer, con moitos premios Nobel que estuveron traballando, que o ganaron merecidísimamente, vale? Porque temos unha tecnoloxía moi potente para vernos por dentro. Estas tecnoloxías cada vez avanzan máis, son máis perfectas, vale? Claro, eu, sen chegar a ese nivel, son usuario dese tipo de cousas, e hai outras tecnoloxías de imaxe moi interesantes. Entonces, vou poñer un exemplo de como se usa isto. Que problema hai con isto? Unha das miñas colaboradoras é dentista. Bueno, digamos, moitas das ideas de investigación que teño aparecen así no día a día. Esta rapaz é a moza dun amigo meu, un día estando por aí de marcha, acababa de vir de Dinamarca de facer un máster de ortodoncia, que é un dos mellores que hai en Europa, e contábame que ali soubera dun caso moi curioso, que era un problema con artrite. A artrite é unha enfermedade dos osos moi jodida, que doi moito. O sea, é que os osos, cando engancha unha peza coa outra, hai aquí unha parte de bisagra onde empalma unha coa outra, hai un líquido aí, e hai persoas que, por razóns que sexan, o corpo ataca a si mesmo. Entón ataca nesa parte da articulación. Entón hincha e doi. A persona que ten artrite doi bastante. É unha enfermedade que aparece moitas veces aos 30 e pico anos, 40 anos, xente que está un pouco maior, pero o que ela non sabía, e eu tampouco sabía, é que tamén lle pode dar a nenos pequenos artritis. Unha cousa curiosa que pasa cos nenos é que, claro, cando lle dá unha persona artritis con 30 anos, 35, 40, empeza o dolor aquí nas rodillas, na cadera, a veces no lombo, na columna, doi moito. Pois é un traballo complicado, un tratamento moi complicado, ainda que tamén se mellorou moitísimo no tratamento da artritis de 20 anos para aquí. Pero claro, que pasa cos nenos? Os nenos, cando lle dá esa artrite, empeza a doer, claro, pero un cerebro dun neno pequeno ainda está como un molete de pan a medio facer. Vale, o cerebro nin nace nin se fai. Depois enseñarei vos que é o Nobel que descubriu eso. O cerebro nace precableado, pero despois, en función das experiencias que tuvo unha persona ao longo da súa vida, o cerebro vai se cableando dunha maneira ou doutra. Entón, se unha artritis lle pilla a un neno moi pequeno, o cerebro recablea para evitar o dolor.
e apaga o dolor. O sea, a nos doinos a rodilla cando temos artritis porque o nervio manda o aviso ao cerebro e doi. O dolor é para protegernos, porque se non tuveramos dolor teríamos aquí un lume, meteríamos a man no lume e quedaríamos sin man. Vale, o dolor é necesario para quitar a man cando nos está ardendo, vale? Ou cando nos morde un can, apartar, porque se non comemos. Entón, o dolor é necesario. Pero claro, cando o dolor ocorre desta maneira, pois o neno pequeno, o cerebro intenta eliminar ese dolor que está sempre aí, o cerebro borra, cablea para non notarse o dolor, apaga o cable. Entón, que pasa? O neno, ao principio molesta un pouco, pero depois non protesta, os pais non se enteran, pero que pasa a artritis no neno pequeno? Como lle está medrando a cabeza, como lle está medrando os osos, a artritis tamén lle evita que o oso lle medre. Entón, se non se corrixe, pasa que como esta rapaza que lle queda a quixada para dentro. Vale? Non lle medrou este oso, vale? Esta chamase articulación temporomandibular. Este oso non lle medra normal e quedalle o mentón para atrás. E incluso pode ocurrir, isto demais moitas veces non dá igual no con outro, que lle queda a cara por cima. O sea, a cara non, o que este oso, esta queixada, mételle máis desloque, entón quedalle a boca torcida. Entón, isto hai que saberlo tempo. Para tratalo, para que, ainda que o neno non proteste, hai que curarlo a tempo, porque senón torcese a cara. Entón, claro, como se sabe isto? Pois, como dixen antes, ou ben se mete nun tac, vale? Pero que problema hai? Un neno pequeno non é bo metelo nunha radiación, vale? O rayos X, ao neno que está formándose, pois non é bo darlle un tac. Entonces, bueno, decimos, bueno, pues entonces metémoslo na resonancia. Pero claro, mete ti un neno de 5 anos nun tubo de resonancia, dille, está quietiño aí media hora. E aí, eso, vale? Non hai maneira, entón que hai que facer drogalo para que quede dormido. Entón, ou irradias ou drogas, unha cosa ou outra. Entón, que pasou? Que se nos ocorreu falar con ela? Pois os dentistas teñen unha maquinilla como esta, os deles teñen unha máquina como esta, unhas clínicas así moi modernas, que cando chegas poñente aí, este como se fora un maquinito que dá voltas, fai así un segundo, chamase ortopantomógrafo. E o que fai é unha foto rápida dos dentes. Unha foto rápida dos dentes. E esa foto rápida faise con unha radiación, pero moi pequena, nada comparada a unha radiografía. Entón, esa foto pilla un pouco da parte de aquí do oso. Entón, nós pensamos que hai moitos ficheiros, moitas cosas que se falan en pequenos, pensamos en coller eso para ver como pode ser, se se pode ver con esa información tan pequena, ver como é o oso. Entón podes traer conclusións de como vai medrando o oso, vale? Como vai medrando o oso nas diferentes formas, pero sobre todo un pode ver como é o oco que hai aquí entre o oso e o cráneo. Claro, o oso ten un burato, aquí hai un burato que é onde está cando vemos un esqueleto dunha vaca ou dun porco, non? O oso hai enganchado aí, ten unha especie como de cousa redonda que se chama cóndilo, pero claro, non está tocando, hai un líquido que lle rodea, vale? Para que se mova. Entón, que pasa? Se está inflamado, o burato que hai con separado do oso fai moito espacio, porque está inflamado, entón o bolo este da queixada non empalma ben o burato, entón está como inflado, e se está inflado está separado. Entón, nós o que vimos foi que podemos ver, con esa prova de ortopantomografía, tratando digitalmente a imaxe, podemos ver como é o burato que hai. Entón, onde quero chegar? A que se nós nesta prova, que é unha prova moi fácil, e que se pode facer facilmente, vemos que hai moito burato na zona do cóndilo, pois ese rapaz é candidato a ter un problema de artritis. Depois remitirías a reumatoloxía, de feito, está feito a medias co xefe do servicio de reumatoloxía do Hospital de Santiago, que se chama Antonio Mera. Entón, así, podese redirixir a outra consulta. De feito, esta tesis permitiu, esta tesis de doctoral de Flor, que se chama rapaza, pois, en certo modo, reorganizou un pouco o servicio de reumatoloxía, de modo que agora a reumatoloxía pediátrica ten unha sección distinta. O sea, que solamente fora para eso, se habría pena esta tesis doctoral. Entón, estou a ver como se pode facer coa imaxe, vale? Incluso vimos que con esta prova podemos ter unha maneira bastante boa e bastante competitiva para ver como é esa zona da parte da cabeza
que é comparable incluso á resonancia, non? Porque a resonancia, bueno, ten un pouco menos de resolución da imaxe, pero bueno, para que vexades un pouco que hai moitas franxas nas que traballar neste tema da imaxe, non? Aí está. Bueno, cousas máis que facemos os físicos, para poñer un exemplo das cousas que fixen. Eu, nunha parte do meu traballo, dedícome á física de moitos corpos, de moitas partículas, vale? E iso consiste en ter, por exemplo, un gas e ver como se comporta ese gas, ou ver como funciona, pois, o movimento dun sistema que teña un líquido ou tal, non? Pero claro, dende fai un tempo, empecé a traballar tamén como é a dinámica social. Iso que quere decir? Que ainda que cada persona ten a súa maneira de ser, cando estamos xuntos, o comportamento do colectivo é bastante máis predicible do que parece. O sea, comportámonos dunha maneira grupal que non é moi distinta da que teñen outros grupos. Vale? Entón, a eso fuime bastante ben, conseguí investigacións bastante importantes, pero ocorre que cando chegou a COVID, vin que, claro, que o COVID é un problema tamén que involucra as persoas. Ver como se expande toda unha pandemia, é un problema tamén que é un problema de partículas que somos as persoas. Entón, pois, bueno, contactaron da Consellería de Sanidade, pedimos un proxecto de investigación ao Ministerio ao Goberno de España, que me concederon, eu aí, pois, metíme nun fregado que para min era totalmente novo, pero a xente do meu equipo, cando a xente estaba empezando a tranquilizarse, non? Porque o da COVID era unha cosa dos chineses, non? Estaban en Wuhan e tal, aquí en España era febreiro, principios de marzo, aquí non había casi ningún caso. Entón, compañeros meus fixeran a estimación do que pasara en Wuhan. Porque en Wuhan se levaban encerrados bastante tempo, se tomaron un número de infectados moi alto. Entón, o que fixeron foi coller os datos de Wuhan e ver como era a curva matemática que reproducía ese comportamento da propagación do virus en Wuhan. E cando chegou a España o primeiro caso, dixemos, aquí a xente está moi tranquila, pero aquí isto ten mala pinta. Entón, fixemos unha predición de como iba a ser a pandemia en Galicia. E esta é a curva que comunicamos aos 3 partidos políticos con representación parlamentaria o día 4 de marzo, cando aquí ninguén tiña nin puta idea do que era o COVID, ¿vale? Había dos casos así, e advertíndolles que a pandemia chegaría a uns niveis extraordinarios de contagios, pois en torno ao 4 de abril, que era o día, por certo, das eleccións autonómicas galegas e vascas, que houve que cancelar en base a informes como este, tamén porque a xente empezou a ver que empezou a pasar o que pasou. E que a nosa curva, esta é a curva nosa teórica, a curva esta daqui é a cosa. Esta raya é a raya real, vale? A raya real foi esta. Pero incluso, como resultado desta curva, fixemos unha estimación de como iba a ser a ocupación de camas en UCI o 4 de abril. E como iba a ir aumentando ao longo do mes de marzo. Marzo de 2020, que supone que nos acordamos todos, non? E claro, os números que nos saían eran unha auténtica aberración, porque o sistema de sanidade galego tiña da orden de 170, 180 camas de UCI, pero como moito. Pero aquí ninguén pensou nunca que se chegaran a usar todas, porque nunca se usaran todas. Así que usata, a los que me corrija José María, creo que nunca se usaran todas, non? Entón, claro, nós de repente metemos a máquina e digo, ostras, colega, que aquí vai haber un problema gordísimo, que non vai haber UCIs para todos. Como que non? Claro, isto, principios de marzo, que había 2 infectados, que aquí ninguén estaba enfermo, en principios de marzo. E claro, mandamos unha estimación, en feito publicouse, digo, non que realmente, aquí están, creo que son estes os datos, a simulación é isto, estes son os datos reais, clavámoslo prácticamente. Cun mes de antelación. A xente parecía alucinante, e como carallo vamos a usar 180 UCIs en Galicia se nunca usamos? Usaremos 5, 20, 30, portanto, pues efectivamente, lamentablemente, tuvemos razón, ¿vale? 3 semanas antes, ¿vale? Entonces, a física tamén axudou moito esas cousas, ¿vale? De feito, unín forzas co proxecto homólogo ao meu do goberno portugués, co grupo de Cristian Silva, a Maseo, e fixemos un activo conxunto entre Portugal e Galicia, vale? Na que, realmente, cando xa empezaba, despois da pandemia, empezaba a cuestión de como desconfinamos, non? Entón, fixemos un protocolo para que as autoridades souberan, mira, se ti abres a porta isto, vais a enfermar tanta xente e vas a ocupar tantos hospitais. Ti
ti dime como queres ter o hospital ocupado, e eu digo che canto podes abrir. Non sei se me explico. Porque a pregunta tiña, se abro isto, que pasa? Se abro isto, rompe todo, ou non pasa nada, entón, con este protocolo, dixamos, pois usted, dígame canto quere. Canto queres? Pídeme. Pois eu digo, che calculo, che canto que che vai a pasar. Esta cosa tamén a fixamos físicos e matemáticos. Por suposto, xa como curiosidade, non? A física ten moitas máis derivas, non? Sobre este tema. Isto é un premio Nobel do máis famoso da historia de medicina, o premio Nobel de medicina do ano 62. Estes señores encontraron que a herencia xenética, é dicir, cando ten un fillo, o fillo parece aos pais. Non? Por qué? Porque hai unha cosa chamada xenes que van dentro de nós e que se combina os xenes do home cos da muller para dar o fillo. Isto que se intuía, pero non se descubriu hasta 1953 como era a molécula do ADN. Estes señores levaron o premio Nobel no ano 62. Pois, destes tres que levaron o Nobel, vale, este señor de aquí e este señor de aquí tamén eran físicos. Este era biofísico. E, de feito, o traballo este fíxose no laboratorio de física da Universidade de Cambridge, porque foi un traballo con rayos X para ver como era a estrutura desa molécula chamada de ADN, que é unha estrutura que ten así forma de hélice, vale? Un traballo moi importante. Máis premios Nobel, esta señora, vale? Esta señora chamase Rosalind Yalow. Esta señora, pois, tamén era física, vale? E levou o premio Nobel de Medicina en o ano 1977 porque desenvolvía unha técnica que permitía detectar cousas pero que estaban cunha proporción moi pequena. Entón, no noso corpo hai unhas cousas chamadas hormonas, vale? E incluso hai certas compañías como chamada insulina que son moi importantes para que o noso corpo funcione. Pero cando esta señora traballou, que foi nos anos 60 neste tema, non había maneira de detectar as hormonas coa precisión que é necesaria. Non se sabía detectar a presencia de insulina. De feito, cando esta señora traballou, non se sabía cal era a razón da diabetes tipo 2. Gracias ao traballo desta señora, soubose que a diabetes tipo 2 debe ser unha falta de insulina, pero hasta que esta señora chegou non se sabía nada deso. Bueno, xa por medio de outros que son máis colegas, este señor chamado Erwin-Neger, este señor Erwin-Neger este son eu tamén, unha foto un pouco afortunada aos dous, pero bueno, isto foi que me ia na borda de tomar un pincho. Este señor pois encontrou unha técnica moi bonita para ver como son as células por dentro, é dicir, permitiu esta célula, inventou unha técnica que permite ver como é o cambio de componentes de parte de fora da célula para dentro da célula. Moitas enfermidades e moitos dos tratamentos que se fan hoxe en día fanse gracias a entender como é o canal que separa a célula do exterior. Se queremos curar a célula, pois hai que meterlle cousas dentro. Este foi un traballo gracias ao traballo de Erwin-Neger. Bueno, chamase fluxo de ións en membranas celulares. Para que vexan novamente que a ciencia é algo moi complexo que ten moitas ramas moi distintas. Desde logo a física son un papel moi importante. Bueno, como dixen tamén, trae moitos premios Nobel de Medicina. Este é o señor Torcimis, isto é Fisterra. Cando os levo son de Baio, na Costa da Morte. Baio está... non, son onde da Baio, non? Son de Baio. Pero, levo por Baio, a un día entre a miña nai, pero a miña nai un día peguei na sacando esterco, e doulle vergonza, e berroume, e ti como me traes tal, sacando esterco, tal. A mesón das jaliñas que é o que piorule. Desde aquel día, claro, pues, eu que sei, que eu chego ali, abro, hola, que tal? Entón, claro, doulle vergonza, con as voltas estas de... Entón, non lle gustou, e dixen, bueno, pues mira, nunca máis. Chama antes, e tampouco sei, cando chego, non, total. Entón, xa vemos a Fisterra, ¿no? Vemos a Fisterra. Entón, bueno, o día que lo veía a Thorsten Wiesel, este foi que encontrou que o cerebro nin nace nin se fai. Fixe un experimento moi bonito, que consiste, bueno, fixe a prova con monos, unha mona embarazada, abriu a barriga, quitoulle o moniño por cesárea, e puxolle un parche no ollo. Entón o moniño medrou co parche no ollo, creciu co parche no ollo. Cando o moniño xa era un pouco grande, quitoulle o parche do ollo. E ao quitarlle o parche do ollo, descubriu que o moniño non vía por ese ollo. O ollo estaba perfecto, non tiña catarata, non tiña nada, pero non vía polo ollo. Entón, que fixo? Miroulle o cerebro por detrás e descubriu que o cerebro, a parte de atrás do cerebro de aquí, é a que está encargada de procesar a visión. E o moniño, como non tuvera estímulos de visión mentre medrou, o cerebro
non creou esa función. Entón demostrou que o cerebro non nace xa feito. Home, sale medio feito, pero despois as experiencias que imos tendo nas primeiras etapas da vida son as que nos fan o cerebro dunha maneira ou de outra. Entón, desde aquel momento, os nenos que hai nenos que nacen con cataratas congénitas, moi pequenos, hai que operarlos enseguida. Un neno que ten unha catarata de pequeno, de neno, hai que operarlos enseguida, non se pode esperar, porque se se espera, ainda que lle operemos a catarata, o neno non vai a ver. Por qué? Porque o cerebro non se fabricou para entender a visión. Aquí vais a ver, isto non falo de camariñas. Tamén encontrou cosas do xenoma, moi importantes para encontrar aí neso. Volvendo ao tema do cancro, este é moi importante. Este señor chamase Harold Barnes. Este señor agradeciño moito que viñera, porque este señor é un señor moi importante nos Estados Unidos. Era o director dun hospital moi famoso en Nova York, se chamase o Memorial Sloan Kettering Cancer Center de Nova York, que é un hospital destes que van moi ricos. E ademais, con Bill Clinton foi o xefe do sistema de salud norteamericano, e cando trouxe, era o ano 2009, estaba na campaña do Obama. De feito, ele empezara a campaña con Hillary Clinton, pero eu preguntei, claro, cando veu acaba de dar unha puñalada a Hillary porque se pasou para Obama. Foi no 2008, perdón. Entón se pensei, oye, ti isto, joder, Bill Clinton que te nombrou jefe, coa muller ben, pero de repente esa muller abaste con Obama. E iso mesmo. Estou seguro de que Obama gana. E se, joder, un negro en Estados Unidos vai ganar. Pois sí, efectivamente. Ganou. E Harold Barnes foi o presidente do Comité de Ciencia e Tecnoloxía da Casa Blanca, co goberno de Obama. Entón, Harold Barnes era famoso antes porque era premio Nobel e foi o que encontrou a orixe dos chamados oncoxenes retrovirais. Aí está. Bueno. Aí está. Vale, antes de, por un señor que vos enseñarei despois, vale? Pensábase que cando o cancro, que é? O cancro é un problema que ten unha célula cando tolea, empeza a reproducirse e fai un tumor, e non para. Entón, que é o que a tolea? Pois a xente pensábase que había algún tipo de efecto externo, vale? Pero Harold Barnes demostrou que pode haber certos procesos que fan que os xenes desa célula toleen, e ao tolearen os xenes, tolea a célula. Isto non se sabía hasta que el chegou aí. O sea, de repente, pois, xenes que en principio eran normales, de repente, pois, dalle a flauta por alguma razón, vale? E son eles, poden ser eles mismos os que enferman, vale? Isto é importante, porque nos mete nun tema xa que, bueno, entras no que a charla, porque a charla era cancros que veñen de fora, non? E ten que ver con este señor. Este señor chamase Harald Zurhausen, un señor encantador. Cando veu era o presidente da Sociedade Europea do Cancro. Entón Harald Zurhausen gañou o premio Nobel por descubrir que o virus do papiloma causa o cancro do colo de útero. Este señor era moi analítico. De feito, este señor fijábase que, por exemplo, as mulleres que tiñen cáncer de collo de útero, pois moitas no terceiro mundo morían aos 40 anos. E tamén se fijaba, por exemplo, que as prostitutas tiñan unha incidencia moi alta de cancro do colo de útero, pero as monjas non. Entón, o tipo diso, pois isto ten que ver co chiqui, seguramente. Porque é moi raro que a monja que sin ninguna teña, pero funcionaba desta maneira, pois sabes que teria un exemplo máis de Japón. Entón, dixo, joder, pois isto ten que vir de fora, ten que vir do friki. Claro, isto era algo aberrante, porque o cancro, a xente pensaba que o cancro viña de dentro, que era un proceso de distorsión interna. Pero isto ten que vir de fora. Entón, este señor puxos a pensar, e douse conta de que aí pasaba algo. Que pasaba co papiloma? O papiloma era o primeiro unha pequena verruga. Entón, douse conta de que o pene do señor, se tiña ese virus, que é un virus da piel chamado papiloma, ao meterlo dentro a señora, ese virus podía infectar a parte dentro da señora, o virus entra na parte interna da vagina, vale? E o que fai o virus é unha especie como de boliña que ten dentro un cachiño de material xenético.
Entón o virus empeza aí a replicarse, crea unha infección, pero pode haber momentos nos cales a caixinha rompe e libera o ADN, ese fragmento de ADN. E o ADN insértase na célula. Entón fai tolear a célula. Entón a célula empeza a fastidiarse, vale? E empeza o problema. Cal foi a novedade? A novedade foi que demostrou, porque encontrou nunha célula cancerígena, mirando o ADN da célula, de repente un día encontrouse por sorpresa de que había unha cadena xenética que dixo, coño, pero se esta é a cadena do virus do papiloma, tate. Acababa de descubrir que o virus do papiloma entrara e no que era a cadena do ADN metera o seu código no medio e aí descubriu que era un virus que viña de fora. Desde naquela época, estamos falando dos anos 70, chamaronlle de todo, pirado, que non tiña nin idea, porque era un cancro que viña de fora. Non era un cancro tal, era un cancro que che meten fora. Pero como vai ser isto? Hoxe en día se sospeita que a cuarta parte dos cánceres veñen de fora. Sabes que o título da campaña, pois se sospeita que un cuarto, prácticamente, dos cancros veñen por vía externa. Por vía externa. Xa falamos disto. Entón, que pasa? O proceso é un proceso moi longo. O proceso do cáncer de cuello de útero tarda 25 anos. A señora ten relacións, vale? O señor ten papiloma, o sea, casi todo o mundo ten papiloma na piel. De feito, o virus do papiloma é un virus do papiloma que a maior parte das mulleres botan fora automáticamente. O sea, o 98% das mulleres eliminan o papiloma elas solas. Pero hai unha porcentaxe moi pequena que non o eliminan. Entón, esas persoas préndenles, entón, primeiro que fai é unha pequena inflamación. Se non se mira, vai medrando, crea o que se chama unha verruga xenital, e se non se arregla, esa verruga segue medrando e convirtese nun cancro. No terceiro mundo, as mulleres non van ao xinecólogo, as mulleres no terceiro mundo cásanse aos 15 anos, vale? Pois aos 15 anos empezan a ter relacións sexuais, e 25 anos despois, aos 40, morren, a que ten que morrer de papiloma, morre de cáncer do cuello de útero. Por qué? Porque non foron ao xinecólogo a mirarse. No terceiro mundo, isto xa non ocorre tanto, porque no terceiro mundo as mulleres van ao xinecólogo, algo moi importante. Entón, se o xinecólogo lle ve a adolescente de 20 anos, cando lle fai exploración, ve que ten verrugas xenitais, quítalla. E se lle quita, xa se para o proceso. Non sei se me explico. Mata o bicho antes de que medre. Entón, é moi importante ir ao xinecólogo, sobre todo cando un está nas idades máis activas, vale? Porque se ten unha verruga xenital, hai que quitarla. Vale? Isto é moi importante, porque aquí tamén utilizamos unhas cosas máis importantes destos, porque el pensa que hai moitos cancros que son iguais, no funcionamento igual. El asegura, claro, me contaba, pero non podía demostrar ainda, que ele está convencido de que o cancro de colon é o mismo sistema, non como papiloma, El sospeita que ten que haber algo nalgúns tipos de carnes, de feito, polo traballo dele, a carne empezou a ser considerada como un elemento que podía ser perigoso en algún momento. Ele está convencido de que ten que haber un virus que se descoñece de momento, vale? Que, ao ser inserido, fai un proceso parecido a este, que moita xente non lle fai nada, pero a alguna xente, en vez de ser isto o útero, pues, imaginadvos que é o tecido do intestino grosso, vale? O colon. Entón, ese virus, o que está facendo é, do mesmo proceso, entrar nunha célula, bueno, primeiro multiplicarse, facer unha pequena verruguinha, rompese a cápsula, entra o ADN na célula da parede do colon, vale? O colon empeza, esa célula empeza a replicarse, primeiro fai unha pequena verruguita, despois fai unha verruguita máis grande que se chama pólipo, e se o pólipo non se mira, o pólipo acaba sendo un cancro. Entón, cando a xente vai ao médico, xa porque o cancro xa está moi desenvolvido, houve metástase que lle pasou ao fígado, pasoulle ao riñón, pasoulle... Entón, xa moita xente que desgraciadamente non se salva. Que pasa? É fundamental, tanto no do papiloma como no do colon, a diagnose temperar, mirarse antes. Eu fixen, xusto me cadrou esta semana, a proba da caca, esta. Mandanche a casa un sobre, cun plastiquiño, un tubito. Tens que cajar nun papel e facerlle así, ras, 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 ras. Mételo no papel, po centro médico, olvídeste.
e chega a casa unha carta, que a mí non chegou, eu espero que me veña ben, na que che di se hai sangue oculta en feces. Se hai sangue oculta. Por qué? Porque se unha persona entrou neste problema de que o seu colon chegoulle un virus fai tempo, o virus entrou, empezou a replicarse e hai un pólipo, cando a caca pasa, como ese pólipo sale un pouco por fora, a caca tira un pouco del e sangra un pouco. De feito, a xente, cando se dá conta moitas veces do colon é cando caga sangre, pero cando caga sangre xa empezas a dar problemas, vale? Cando o pólipo pasa e pillas un pouquinho de sangre, o pauiño ese detecta moi rapidamente. A proba de detección de feces é efectiva, creo que nun 90 pico por cento, que me corrijo José María, pero vamos, non está nada mal, o sea, non é infalible, pero joder, 9 de cada 10 píllanos. Eu acordo cando vou Zulhaus, eu fixe unha columna na Voz de Galicia, e como me gusta ser vasto para algunhas cousas, vale, dixen, porque claro, como estou unha directora xeral de saúde pública, que a mitad, cando eu fixe unha columna, que fai desto xa 8 anos ou así, dime que a mitad dos test de detección de sangre en heces acababan na basura. O sea, que a xente checa a carta, serras, a ave natal, a basura. A xente fai isto. Eu dixen naquela columna, unhas persoas que fan eso pagarán coa vida. As persoas que collen o chisme e o tiran a basura, algunhas desas persoas acabarán pagando coa súa vida eso. Porque se teñen un pólipo, esa proba da caca vai o detectar. Se non o detecta, o pólipo sigue medrando e o día que cague sangre vai se dar cuenta, pero cando cague sangre se lle van ter que cortar un cacho de colo e ao mellor pues vai para outro mundo. A maioría dos cancros, se se pillan a tempo, non hai problema. De feito, se a unha persona lle sale test positivo de sangre en heces, derívante a José María Dios, que te manda para arriba para facer unha prova, chamase colonoscopia, que é que che meten unha cámara polo cu para arriba, que é unha especie de tubito, que ten unhas tiseiriñas, entón o médico vai mirando, eu teño unha amiga que as fai, díxome que me quería facer, pero a mí dame un pouco de apuro, porque a rapaza guapa, e a mí que me besa ese lado de pouco tal, díxeme, fago con outro, señor. Contigo non, o xeito. Entón, meteche a cámara, e ten unhas tiseiras, e onde está o pólipo, que fai? Corta. Acabou o problema. É unha cámara que che mete, límpache todo, e xa está, salvaches a tua vida. Entón, claro, é moi ridículo a xente que por vergonza ou por gasto non fai eso. Pois non. Pois non. Eu sei, por exemplo, miña nai, o pai, dixen, tuve que romper a cabeza para que fora a facer a colon. Pois fixo, tiña un colon limpo perfecto. Xa está, queda libre moitos anos, porque unha cosa importante tamén desto, que tamén é importante, que non o dixen. Un cancro non aparece, non nace dun ano para outro. Unha persona non pode dicir, hoxe non teño cancro e un ano despois teño. Non. Un cancro leva 25 anos a facerse. Estes cancros, o cancro do cuello de útero, o cancro de colon, moitos cancros son un proceso que leva 20, 25 anos. A unha persona que morrese de cáncer de colon, que seguramente conocemos moito por desgracia, que morriu este ano, empezou o problema fai 20 anos, seguramente. E se fai 5 anos ou 10 anos, tiene razón José María, que os móviles se acaban... E o de Dios é apellido, nada máis. Se o apaga aí tal... Igual, non miramos o que o apaga. Colla aí. Que conteste que non sabe colgar. No, pero aí está, xa parou. Como decir, é importante, bueno, toca decir que se esa persona que morriu de cáncer de colon fai 3 meses, fai 5, fixera a prova da caca esa, pois seguramente esa persona estaría viva. É así de triste. Por non facer a prova, teria detectado o pólipo se estaría ben medrado, seguramente, pois teria salvado a súa vida. Cáncer de colon, que xa vos digo, pois ninguén debería morrer de cáncer de colon na sociedade galega actual, cos sistemas que hai de detección. Ninguén debería morrer de cáncer de colon. Se alguén morre, é porque non se mirou. E hai screening moi fácil, que a prova esa do kit este non sei canto, valerá €1. Pois sergas, non sei canto pode valer. É un plástico, joder, que ten un líquido de nada, non? Entón é moi importante saber, bueno, un cancro necesita un tempo para medrar. Entón, bueno, por certo, o sea, como anécdota, como, bueno, aquí está Jara Fotoso, tuve moi boas migas con él, o sea, como vos dixen. Entón, bueno, era un home moi divertido, e contábame, claro, que
que había cousas que claro, que había que tamén curar moito na xuventude actual, hai modas que son moi raras, e eu dicen que a mí me gusta máis xente que ten todas as partes do seu corpo. Eu nado nun equipo de natación, como vos dicen, e teño compañeiros que cando nos luchamos estamos en bolas e teñen o pito pelado. O sea, isto non son eu, podía ser, vale. Pero temos isto. Pois eu teño compañeros meus de piscina que non teñen aquí nada de pelo. Por que? Porque mutaron con láseres e con merdas destas. Entón, claro, a mí as chicas tampouco me gustan sin isto. Pero as chicas modernas non van así, sabe? As chicas modernas van así. Que é unha tristeza. Entón, claro, cando veu Zurhausen, a Sociedade Española de Dermatología e Venerología estaba presidida por un señor moi prestixioso que se chama Hugo Vázquez Veiga, que por certo estuvo moi malo coa Covid, casi morre, pero recuperouse, estuve con ele fai uns días. Aproveitando que estaba aquí Zurhausen, pois a Sociedade Española de Venerología e Dermatología dixo que isto era unha moda absurda e sin fundamento, porque esta tontería que teñen como de clavarse cousas na lingua, cousas raras, o sea, entón, por que? Porque este pelo dá algo para protegernos. Claro, un día, pues, mete condón, claro, mete condón, vale, mete condón, perfecto, meto unha bolsa de plástico aquí, vale? Pero claro, se cando teñen relacións aquí non hai pelo, a base do pene tamén ten piel, e esa piel pode ter papiloma. Entón, ao fregar co fligui, eso tamén contagia. Entón, ainda que o chaval pense que está protegido, non, nin el nin ela. E de feito, os casos xa non solamente do papiloma, o incremento de enfermedades venéreas destas que había no século XIX, non sei, de gonorreas e cousas que parecía que estaban perdidas de Dios, eso disparouse, pero como un 10% nos últimos 4 anos. Non sei se ten aquí a curva, creo que non a tengo. Como dicían eles, non? Desde a moda da depilación do vello público en ambos sexos, pois asisten impotentes ao aumento alarmante das enfermedades de transmisión sexual entre os homes. Isto era en 2014. Hoxe en día é o número que había en 2014 por 100. Pero enfermedades destas que xa se consideraban pasadas, sífilis e cosas así, que eran dos homes con nada. Ahora volve eso. Volve eso, todo eso tampouco fan a pelo, pero non, xa non vamos a entrar en eso, non? Entón, este tipo de cousas son bastante tristes, non? De que pasen este tipo de cosas. Entón, bueno, pues, a nós todos que aproveitando a visita do Premio Nobel sacaran a este tipo de cosas. Non tiña gráfica do incremento de enfermedades venéreas, pero algo tremendo, non? Entón, bueno, vemos como realmente son cosas que son moi fáciles. Por exemplo, Zurhausen tamén, cando falaba do papiloma do cáncer de colon, comentábame que el, eso foi na CEA, que en Xapón, por exemplo, cando acabou a Guerra Mundial en 1945, a población xaponesa comía pescado, vale? Pero cando perden a guerra, os Estados Unidos controlan o país e para recuperar a población importan unha gran cantidad de ganado de todo tipo. Entón, a xente empezou a comer carne, a población xaponesa que nunca comía carne, empezou a comer carne. Bueno, pois os datos do cáncer de colon disparáronse 25-30 anos despois. Acordados, dicíamos, 25 anos, 20-25 anos para crear un cancro. Pois aí tedes. 25 anos despois, 30 anos despois, en 1975, a tasa de cáncer de colon en Xapón triplicarse. De onde ele saca estas cousas que me dicía, ele observa moitas cousas, e daí di que ten que dar algo na carne. Ele dicía que estaba investigando, dicía, eu non o verei, pero alguén haberá que encontre ese virus e que encontre unha vacuna para vacunar o ganado que sea, vale? Para que isto non pase. Vale? Entón, aí o deixo. Entón, bueno, unha alta tamén, xa que estamos falando así de cosas distinguidas, unha cosa que está cambiando estas charlas así en centros públicos de ensino, como os rapaces adolescentes teñen preocupados do tamaño que teñen de pene, canto lles mide, cando están mesando, mira un pa outro a ver como de grande a ten, vale? Estos homens importanos moito, ainda que parece que non, como temos de grande. Entonces, isto é un paréntesis, non? Entonces, collí un estudio da Sociedade Británica de Neuroloxía e mediron 15.000 pichas empalmadas.
tamén flácidas. Entón, unha cosa que descubriron é que o pene flácido, se o médico tira por ele, así un pouquiño, sin arrancar nada, vale? Tirando así tal, resulta que ao tirar por ele, mide o mesmo que empalmado. Que é unha cosa que eu aprendí con ese estudio, non? Pero despois, cando un fai a gráfica do tamaño que temos, pois, máis ou menos 7, 8 homes de cada 10, temos máis ou menos o mesmo tamaño de pito. Entón, dixen eu, o sea, as chicas que están aquí, de cada 10 homes que proben, con 7, 8 non van a notar moito diferente. E de feito, estes adolescentes que ven porno con señores que teñen 20 centímetros de polla, pois nada, eso é un de cada 500, o sea, eso que eu ven. Se algún ten aquí 20 centímetros, enhorabuena, Pero vamos, na curva esta é un de cada 500. O sea que estamos todos moi iguales, estamos todos moi iguales. Centímetro e medio para arriba, centímetro e medio para baixo. De feito, aos adolescentes tamén lles digo que hai unha curva tamén do que é o gordo, porque tamén miran, o sea, miran o largo e o gordo. Tamén lles digo que o gordo, para medir o gordo, sabes que hai estas cintas métricas metálicas, non? Que non miden con metálica porque corta. Que collen unha cinta de costureira, que non corta. A metálica, esta que lle das o botón, se mira que esa corta. Unha de costureira, vale? Pero claro, cando se mira co gordo, o gordo tamén vas a nos mide. De feito, isto para a industria do preservativo do condón é importante porque miran o tamaño que ten. O sea, hai un tamaño XL e un tamaño normal. Entón, eu digo, o tamaño XL, como a circunferencia 2 por pi por R, entre o condón XL e o condón normal hai 1 milímetro, 2 de diferencia. A maioría dos alunos podrían poñer o XL sin problemas, ¿vale? Non lle vai a caer ao suelo. Que lo conté un día galloso esto, galloso no lugar. Bueno, saca de escandera para aprender. Está Marlene Murrón comigo. Sí. Bueno. Bien, volvemos a refocarnos no tema do cáncer. O tema do cáncer, como dixen, está mellorando moitísimo o seu tratamento. E moito desta nova volta que ten o cáncer, como dixemos antes, a mellora do cáncer do tratamento está mellorando desde fai 30 anos, pero desde fai 10 está aumentando moitísimo máis rápido, pero moitísimo máis rápido, gracias, entre outras cosas, a este señor de aquí. Este señor tuvo el mismo 3 cánceres e curou algún co seu propio descubrimento, que naciu nunha vila de Estados Unidos que ven sendo máis ou menos do tamaño de Monforte, en Texas, e aí xa houve 2 premios Nobel. O sea, imaginademos unha cousa como o tamaño de Monforte, que hace 2 premios Nobel. Pois este máis outro que eu conozo naceron ali. Bueno, entón este que fixo? Pois descubrir a terapia do cancro por inhibición da regulación inmune activa. Que quere decir isto? Bueno, pois isto, para entenderlo, vai traballo no famoso Texas Anderson Cancer Center de Houston, que tamén é unha clínica moi potente que hai de feito en Estados Unidos. As que son máis importantes son o Memorial Sloan Kettering de Nova York e este, o Texas Anderson Center de Houston. Bueno, sabes? Parte desto, estes son as células que temos no sangue. No sangue temos o líquido que aguanta, vale? O plasma, pero despois hai 3 tipos de cousas no sangue, 3 tipos. Están os glóbulos vermelhos, que son os que levan o oxígeno cando respiramos, vale, respiramos, esa respiración, o aire, o oxígeno pasa polos pulmóns, e o pulmón ten un montón de capilares de sangre que son moi finos. Ao mellor, ao final de todo, solamente pasa unha célula de esas polo tubo, tan fino que é. Entón, ese tubo entra en contacto co aire, cárgase de oxígeno, e vai, entón, leva oxígeno ao corpo. O corpo necesita oxígeno para funcionar. De feito, o corpo é unha máquina de combustión. Nós somos carbono, e o oxígeno que entra é o que fai posible que se queime dentro a nosa enerxía, e de feito expiramos CO2, como se fora un coche. Cando queimamos unha leña, queimamos leña, temos o carbono da leña, o oxígeno do aire, e sale fume, CO2. Pois non sei, unha cousa parecida. Comemos o carbono, respiramos oxígeno, e o oxígeno chega polo pulmón, o a sangre leva, e produce un proceso de combustión, en certo modo. Non é exactamente o mesmo, pero visto así, vale. Por certo, no da COVID tamén moita xente morría porque eses capilares, esas veniñas que levan estas células, cando se fan tan finas, a COVID, digamos que creaba unha resposta tan exagerada en algunhas persoas que se lle inflamaba e tupíase ese tubo polo que pasaba a sangre no pulmón. Entón, xente morría asfixiada. O que pasa é que, como non
Porque, digamos que nesa última parte onde a sangre entra no contacto do pulmón entre o aire e o pulmón, tú pías, entonces non pasaba, esta chisma non pasaba. Quedaba atorada aí, tú píase e non pasaba. Toda a persona non respiraba. Respirar sí, pero o oxígeno non chegaba. Entón a persona morría asfixiada. De feito, había pulmóns que quedaban así como feitos de fariña, porque quedaban tapados, non? Vale. Glóbulos rojos. Tamén temos as plaquetas. Cando nos cortamos, o corpo cura. Este é o pegamento que cura. Vale. Estas chámanse glóbulos blancos. Glóbulos blancos. Chámanse células blancos, leucocitos, pero deses hai bastantes, hai 5 tipos distintos. 5 tipos. Vale. Entón, destes 5 tipos hai uns que chaman linfocitos. Linfocitos, que son bichos con moi mala uva. Vale. Son bichos que dan moi mala uva. Entón, os linfocitos, que teñen esta pinta ao microscopio, teñen unha mala uva moi boa para nós. Por qué? Porque están programados para que se os mosqueas, que che mete unha de lado que te leva por diante. É como se estás un do Barça, moi do Barça, e este é do Madrid, e lle dis viva el Barça, visca el Barça, visca el Barça, visca Cataluña, vai por ti, vale? Pois o mismo. Isto que sea... Vale, isto é o mismo. Entón tens que mosquearlo. Se non mosqueas, non pasa nada. A mellor é moi bo chaval, pero falas do Barcelona, rebotas. Vale, pois isto é a clave, porque o linfocito T funciona no corpo e el vai vigilando polo corpo e cando encontra unha cousa que lle parece do Barça ou do Madrid, que en cada un elige o que queira, el ten un receptor, necesita esa cousa ten que ter algo aí dentro que lle mosquea. Cando lle poñen o himno do Barça, o sea, o que ele mosquea, eso chamase un antísimo, vale? Pon do Madrid, o himno do Barça é un antísimo que fai que se mosquee. Entón, o linfocito, cando encontra un antíxeno que lle di que isto non lle gusta, vai por ele a come. Que faz? Pois limpa a porquería, as infeccións, leva por dentro, pero claro, ten que detectar, ten que cabrearse. Se non se cabrea, se non hai un antíxeno que cabrea, ele non fai nada. Entón, que encontrou James Allison? Pois o que encontrou foi que, claro, por que ese chisme non funciona cos cánceres? Pois os cánceres é que unha cando a célula tolera. Entón este, pues bueno, se vai de guardia, debería leválo por diante. Pero que pasa? Hai algúns cánceres que son moi listos. E cando un lle ven cantando o himno do Barça, pois mételle tapón nos oídos. Entón non se entera. Entón o do Barça pasalle por diante, este como lle taparon os oídos, non se entera. Circula, non fai nada, entón o problema medra, e el que estaba aí non se entera, porque lle tapou a vista. Vale? Entonces, encontrou que hai uns mecanismos que o que fan é inhibir a resposta do antíxeno. O sea, o antíxeno onde está non é recoñecido polo linfocito. Porque o linfocito, para funcionar, ten que recoñecer o antíxeno e cando di, este no Barça, a por ele, me lo como. Pero claro, hai algúns que bloquean. Hai algúns que teñen un sistema de, o sistema ese de detección. Entón, el encontrou eso e encontrou maneiras de soltar o freno. E ante un tumor, encontrou a maneira, ostras, pues vou quitar o freno para que se rebote e leve por dentro todo o mundo, como cando un está, estes borrachos que hai que pues igual. Entonces, gracias a ese traballo, pues conseguiu tratamentos moi espectaculares, por exemplo, en caso de cáncer de pulmón, que se está aplicando moito. E, de feito, isto é unha cosa que se fixo, o primeiro tratamento que fixo no ano 2010, 2011. Xa hoxe en día está curando moitísima xente este tipo de tratamento, porque é un tratamento super novo. O sea, isto non ten nin 15 anos de vida, esta idea, 10 anos, algo máis de 10 anos ten. E a idea é que está no laboratorio, hasta que se pon en marcha, necesita un tempo. É un récord como se está levando á práctica clínica este tipo de ideas, ¿no? De usar o propio sistema inmune do corpo para curarnos deses problemas. Entón, cando digo isto, digo que vai haber unha revolución daqui a 10 anos, porque xa está habendo moitísimo, estáse revolucionando moitísimos tratamentos e moitísimos cánceres, vale? Estáse revolucionando moitísimo, e máis que veremos nos próximos 10 anos. Porque o nivel de estudios clínicos que están ahora mesmo en funcionamento é enorme, e xa un sabe, pasan 3 meses e de repente xa un descubriu que un grupo en Japón e outro grupo en China xa fixo, claro, que está todo o mundo ao mesmo tempo.
Esa é difícil hasta ter un control de todo o que está pasando, porque está moita xente activa nesta línea de investigación. É un señor que quería traer a Santiago, pero claro, é moi difícil traerlo, porque evidentemente é un bombazo de tal magnitud que de feito, ele se mos digo que ele curouse un cáncer con este sistema. Ele mismo se curou. Porque tuvo 3 cánceres. E morreu a nai e o pai de cáncer. Entón, relacionado con isto, tamén relacionado con isto, está este señor de aquí, que se chama Carl Jung, que desenvolviu un pouco máis a idea. Ele dixo, bueno, pois o linfocito T é tan mala auga que... Tiene razón José María. Entonces este señor buscou a idea e leva un pouco máis para lo. Claro, vemos que ese linfocito chamado linfocito T, vale, que ten moi mala auga, e oye, é boa cousa que teña mala auga porque esa mala auga é que nos salva. Pero claro, o problema é que a nos cánceres tapan a vista ou tapan os oídos e non se entera. Pero que dixo, joder, pues vou ir máis para lo, porque vou a facelo, vou confeccionar eu, vou como se dice, diseñar eu mismo. Vale? Que vou a facer? Pois vou coller o linfocito T, saco para fora, e ora vou reprogramar ou vou modificar para que se mosquee como a mí me interesa. É dicir, o mellor teño un linfocito T que non se vai a mosquear ante este cáncer de aquí. Pero eu saco para fora, e por unha cosa chamada enxeñería xenética, vou no cambiar para lavarlle a cabeza, e para que se rebote por eso. Antes non se rebotaba por eso, pero ahora vou no sacar para fora, vou no cambiar, para que cando volva a meter no corpo, se cabree. Non sei se me explico. Pois eso chamase un receptor de antíxeno quimérico. Vale? O que faz é crearlle un receptor para que cando ves esta célula tumoral que vai a ter este himno do Barça, que sea do Betis, neste caso, porque queremos que se dé Breto aos do Betis, que sea sevillano, que é do Sevilla, que non lle gustou aos do Betis. Pois bueno, vamos a facer un que se rebote aos do Betis. Pois vou aquí fabricar unha cousa para que odie aos do Betis. Pois bueno, meto aquí, fabrico, cando pillo un do Betis por diante, pois levo por diante. Vale? Entonces, esta idea chamase receptor de antígeno quimérico. Vale? Entón, cal é a idea? Bueno, CART, que chamase CAR-T, Chimeric Antigen Receptor, o sea, CAR de linfocito T, ese é o nome da tecnoloxía. Entón, a idea é moi simple, moi simple, un carallo, non? O sea, temos unha persona aquí, esa persona ten unha enfermedade, ten un cáncer ou o que sea, non? Bueno, pues, quitamos linfocitos T do seu corpo, sacámonos e modificámonos genéticamente, que se pode facer como un virus é unha cousa moi boa, como vimos antes, o virus é algo que me pode meter no corpo cambios de ADN, acordamos do papiloma, como vos dicía antes, non? O virus é moi listo para eso, e o virus podes usar para cambiarlle a estructura xenética, para que agora teña as orellas para cabrearse, cando teña diante ese antíxeno, é dicir, cando lle cante un himno de Betis, vale? Entón, agora, este está listo para oír un himno de Betis, e agora fabricanse varios, e metense outra vez no corpo. Entón, cada vez que pase o himno de Betis por o lado, pues, levando por diante. Esa é a tecnoloxía. Problema, moi caro, porque facer adrede, tal, é un problema moi caro, é bastante lento, despois que isto non é tan trivial, non é que fagas un do Betis, non, porque a mí faz do Betis, e venche un de Almería, e sona igual o tal, tamén tenes proyectos de Almería, ou un do Rei de Vallecano. Entón, claro, non é tan fácil isto, non? Claro, non tan ben na diana, e despois, por exemplo, con leucemias funciona moi ben, por exemplo, con leucemias, xa pola propia naturaleza da propia tecnoloxía, non? Porque, claro, o linfocito T está no sangue, eses tumores líquidos, os leucemias están nunha fase de curación bastante importante, as leucemias. Pero, claro, nos tumores sólidos bloquease. Os tumores sólidos ten unha barreira un pouco complicada, entón, nos tumores sólidos falla un pouco, non? De feito, bueno, todo isto, o que dicimos que é antíxeno quimérico, o de quimérico ven da palabra grega quimera, vale? Unha quimera era un animal mitolóxico grego que estaba feito de cachos, cabeza de león, corpo de cabra, cu de tal, bueno, unha quimera é un animal mitolóxico feito de moitas cousas, non? Entonces, estas técnicas quiméricas o que fan é, digamos, compoñen diferentes anticorpos, vale? Fabríquese, a tecnoloxía intenta combinar varias cousas, e por iso a veces fallan, a veces non dan na llana, e por iso se chama tecnoloxía quimérica, vale? Entón, conto isto, porque para evitar o tema dos tumores sólidos, por
noso grupo pois está desenvolvendo un proxecto que tivo bastante bo comezo. Por certo, un detalle, como isto é cuarto ciclo, non? Xente maior, o proxecto está liderado por este señor de aquí, que se chama José Rivas, que foi o meu director de tesis doctoral, vale? Entonces, sempre comento isto porque Pepe ten 76 anos. É dicir, na universidade un pode estar de catedrático, pode extender a súa xubilación hasta os 70, pero 70 tens que marchar, vale? Entonces, Pepe é xubilado, Pepe cobra a pensión, está na facultad, porque eu, digamos, tramitei un permiso, eu firmo a veces a de permiso lá, porque ele é un señor que está jubilado, non ten relación contractual con a Universidade de Santiago. Eu, claro, falo co gerente, lógicamente, abren ya, desenlle aparcar na facultad, pero claro, non cobra sueldo, cobra a pensión. Pero é un señor que vale moito po que fai, é un señor que capta un montón de recursos con proxectos competitivos e ten moi boas ideas. Entón, aí tedes un señor con 76 anos que está producindo pois máis que calquera jovencito na facultade de física. Entón, digo isto porque a veces a vellez interpretas como tal, pois non. Unha persona máis productora da facultade de física é este señor de aquí, que é un señor que está xubilado con 76 anos. Aquí quedamos, vale? E o proxecto vai durar hasta que teña 81. Aí lo dejo tamén, vale? Entonces, é un proxecto porque está este señor que se chama Xosé Agustelo, que foi presidente da Sociedade Española do Cáncer, e, bueno, goza de bastantes bons socios, e a idea do proxecto que dirixe Pepe Calés, no que tamén estou, por certo, pois o que vamos facer é algo que facemos desde fai moitísimo tempo. No noso grupo, e tamén a parte da miña tesis doctoral, temos unha capacidade para crear o que chamamos nanopartículas. Son partículas que teñen un tamaño de nanómetros. Un nanómetro é coller un milímetro, o milímetro é a décima parte dun centímetro, e cortala 1.000.000 de veces. Un metro, o metro ten centímetros, o centímetro que se así deste tamaño pues ten 10 cachillos que se ven a veces, un milímetro, pois 1.000.000 de veces máis pequeno que eso, vale? Entón, esas partículas, levamos moito tempo trabalhando nelas, temos bastante experiencia facéndolas, vale? Para programalas, e para meter as cousas dentro, para facer un saquiño, vale? Entón, a idea é que, bueno, vendo que, como dixemos antes, que a terapia CAR-T funciona coas leucemias, pero cos tumores sólidos non funciona, porque hai como unha especie de barreira que impide que o linfocito pase por esa barreira do tumor sólido, non se sabe por qué, pero paras. Entón, nós, bueno, pues facemos como o cabalo de Troia. O cabalo de Troia, non sei se saben o que era, cando había esta guerra entre troianos e os outros, pois os outros dixeron que marchaban e regalaron un cabalo, non? Enorme, marcharon e dixeron un cabalo. Coño, pois, meta o cabalo para dentro das murallas, non? Porque nas murallas os outros non eran capaces de penetrar a cidade, non eran capaces. Entón, bueno, pois, os outros marcharon, dixeron un cabalo, os outros abren a porta da cidade, meten o cabalo dentro, cerran a porta, van dormir, e que pasaba? O cabalo estaba cheo de soldados, e cando dormían os outros, pois saíron dali e mataron a todos, non? Pois, a idea esta é cabalo de Troia total. Vale? Sobre todo vamos a probar con cancro de mama, porque para un cancro de mama é máis fácil, porque claro, un cancro de riñón ou de páncreas é moi jodido de tratar. O de mama está moito máis accesible por fora, máis fácil traballar co de mama. Non se fai con señal, faise con ratos, faise con ratos, pero bueno, é máis fácil traballar con un rato. Bueno, nós non, a xente que está, nós dedicamos unha parte, outra xente dedicas a outra parte, outra xente dedicas aos ratos, entón con ratos é máis fácil picar co tumor de mama, non? Non hai que entrar aí ao fígado, vale? Entón, pois, ao paciente con cancro de mama, o que se fai, bueno, quitamoslle as células T, quitaselle sangue, non? Para sacar as células T, a célula T reprogramase con este virus, non? Con este virus para cambiar a estrutura xenética, vale? Entón, esas células T modifícanse, vale? Para que esa célula T agora se cabree co himno do Betis, vale? E aquí ven a novedade, non? Agora esa célula, vale? Metémola, ese efecto metémolas nunha das nosas nanopartículas, vale? Nós temos estas partículas que facemos nós, que son porosas e biodegradanse cando entran no corpo, como cando metemos unha pastilla destas que ten destas cápsulas. O plástico é un plástico que é como azúcar. Cando comemos, dentro derrítese. O azúcar queda comido e o que está dentro da cápsula é o medicamento. Vale? O de fora, o plástico de fora, que non é un plástico, é unha cosa que se come, cómese e cágase. Vale?
o medicamento dentro que queda, pois aquí o mismo, non? Esta biodegradable metemos dentro as chirimolas estas, vale? E agora inyectamos directamente no tumor, neste tumor de mama, inyectamos as nosas partículas, vale? E aí a cápsula biodegradable xa cando se degrada xa está na zona do tumor. Digamos que vencemos a barreira. É o mismo do cabalo de Troia, non? O cabalo de Troia metémolo dentro con este cabalo de aquí, porque o antígeno, o sea, os sistemas de defensa, isto non se enteran de que é, porque vai tapado, non se enteran, entón isto colase, é como o cabalo de Troia, que isto é o cabalo de Troia, o cabalo de Troia sería isto, vale? Que é o que pasa, aparentemente esperamos que sin ningún tipo de oposición. Entón, cando está dentro, isto desaparece e soltase o linfocito para que faja a súa desfeita. Ese é o proxecto que temos concedido, 1 millón de euros, vale? Para dar adiante. E, bueno, de feito, tivemos bastante hueco na prensa, porque na prensa dedicamos bastante, bueno, fixemos os seus dibujitos, e vai sendo a mesma historia, non? Que temos, estamos a célula da persona, vale? O virus, o que fai é reprogramar a célula T, que agora é unha célula T que se cabrea como nos queremos, metémonos nas nosas cápsulas porosas, esa cápsula métese dentro da zona do tumor, vale? Aquí xa rompen a barreira sólida, porque o tumor sólido rompen a barreira, e cando a cápsula se desfai, xa cisca todo aquí, e o tumor queda rodeado polos linfocitos T que están programados para levarlo por diante. Vale? Esta é a idea que temos, e esperemos que dentro de un tempo funcione. Muchas gracias. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità, tutto il mio amore io ti darò e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Amore, io ti amo a te, ti voglio bene. Il cielo festeggerà di nostro amore. Se così resta con me, io con te sempre. Dalla vita sarò con il mio cuore. Amore io ti darò e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Se tu lontano ti vai sarò